A primeira edición do Mercado de Nadal de Rianxo superou todas as expectativas, aínda que inicialmente estaba previsto que se celebrase durante 3 días. A alta afluencia de público fixo que se ampliara 2 xornadas máis. Que a aceptación foi, a verdade, brutal, porque non esperábamos que fora tan ben. En principio iba a ser o venres, sábado e domingo, e o que, debido a que a xente nos solicitaba máis días e a xente nos pedía moito máis e quedadevos, bueno, pois decidimos ampliar entre os artesáns e os postos que están aquí ubicados aquí temporalmente, pois ata 2 días máis, e a verdade é que está sendo un éxito, pasou moitísima xente por aquí. 10 postos artesanais instaláronse nas dependencias da Praza de Abastos para enchela de vida con propostas gastronómicas, de moda e complementos e agasallos ideais para estas datas. No meu posto hai todo cera, tanto velas, ambientadores sólidos, cera da abella tamén traballo, atados de plantas e de pau santo. É unha maravillosa opción de agasallo, unha veliña gustanos a todos. Animadevos que ainda estades a tempo. Pois podemos ver as mochilas de tela vaquera, que fagoas en varios, por exemplo, cos zocos, que os copiei, bueno, de outras, dos zocos de Elena Ferro. A mochila de Rosalía de Castro, que é moi bonita, de Castelao. Dipos tamén fago fundas para libros, e para iPads, bolsos personalizados, que me gusta moito facer cada un co seu estilo propio, que me gusta, encántame. Facer unha cousa exclusiva, que non se poda comprar en outro sitio. Ademais da oferta de produtos, o mercado contou tamén con actividades de animación, obradoiros, a visita de Papá Noel e un punto de información sobre os lugares de interese de Rianxo. Tuvemos diferentes actividades dentro do mercado, estivemos combinando cousiñas que fixeron os artesáns con actividades a nivel xeral, por exemplo, a visita de Papá Noel, tuvemos diferentes actividades como demostracións de arte floral, demostracións de pastelería, demostracións de bordado, fixemos algo de empaquetado, e bueno, a verdade é que está sendo un auténtico éxito. Estableceuse tamén un espazo solidario de recadación de fondos para a Cruz Vermella e implantáronse medidas inclusivas como a instalación de pictogramas para persoas neurodiverxentes.